Por eso, Aciga convocó coherentemente esta huelga general a crise social que apague o capital, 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 a crise social que apague o capital. Debe a movilizar en Vigo a millones de trabajadores que entenden que a política sindical que leva a Figa é a máis coherente, é a que merece un apoio porque loita polos intereses dos traballadores e non se vende. Grazas a todos pola vosa participación e adiante, compañeros. Zapatero, escoita, o povo está en loita. Zapatero, escoita, o povo está en loita. Paso atrás, folga, folga, folga xeral. Una vez máis, vemos que a Liga convoca aos traballadores e traballadoras a movilizar. Os sindicatos estatais, Comisións Obreras e o PT xa van a una central sindical que convocó esta huelga general en defensa dos derechos dos traballadores e traballadoras. Una vez máis temos que agradecer que teñamos un sindicato que defenda esos derechos frente a otros que negocian e venden os derechos dos traballadores e as pensións de todos que se toman. Así, de un paso atrás, folga, folga, folga general. Así, centros de empresarios incumplen a ley, que no son perseguidos por ninguna fuerza policial. Son los trabajadores los que son perseguidos y aquellas centrales sindicales que son coherentes, que colocan